Lambóns dixitais. Radio Galega. E agora si xa no inicio deste programa, no que, como dicíamos antes, comezábamos falando dunha frase do que foi o presidente de Loewe na terceira xeración dos Loewe, que, por exemplo, no seu día, a finais dos 30, foi dos primeiros que decidiu poñer un escaparate circular no medio da Gran Vía. En definitiva, traémolo aquí porque case 90 anos máis tarde, 80 anos máis tarde, a experiencia de compra segue sendo importantísima e ante, non vou dicir as ameazas, pero ante as alternativas que ofrece, ante a comodidade que ofrece moitísimas plataformas que permiten comprar online, bueno, hai cousas que non van desaparecer ou que parece que non poden desaparecer, que son as experiencias de compra. E nos preguntamos moita xente como vai ser esa compra despois do COVID, na que o mellor non podemos estar pois todos amontonados nas tendas, na que non podemos probar tanta roupa, na que o mellor hai que guardar espacios. E hai unha empresa galega que está a vanguarda neste tipo de propostas. A semana pasada presentou 14 propostas moi concretas que xa están desenvolvidas, que xa se poderían prácticamente implantar nas tendas, e que está marcando un pouco o paso do que pode ser a tenda a partir de xa. Esa empresa de Trison, estamos co seu responsable de I+D, con Fran Domínguez. Que tal, Fran? Outra vez, moi boas noites. Moi boas noites. Entre esas medidas, que paso a enumerar moi rapidamente, porque sí que é certo que falase sobre reserva de cita previa, sobre o que son os escaparates digitais, sobre o aforo, sobre unha detección térmica, desinfección de personal, a aromatización, a información sobre zonas con máis aglomeración, a interactividade non táctil, a maquillaxe virtual, un montón, 14 medidas que sí que están claramente expostas na vosa páxina. Hai algunha que nos chamou moitísimo a atención. Eu vin os vídeos da semana pasada, é tremendo que podemos chegar neste momento a probarnos a roupa sen poñela encima. É dicir, como funciona eso que chamades os probadores virtuais? Pois efectivamente os probadores virtuais é unha ferramenta ou unha solución que xa levamos moito tempo desenrolando, non? Con esta situación que estamos vivindo ahora mismo e que probablemente sea unha aceleradora, non? Da implantación digital ou da digitalización destas tendas, isto que nos permite escanear o noso corpo, non? Dunha forma moi áxil, moi rápida, con un sistema de diversas cámaras e ter as medidas exactas de sastrería, non? Do noso corpo. Despois, con estas medidas, o que podemos facer é cruzar datos de patronaxe, non? Con cada unha das firmas cas que traballamos, e isto nos permite, desde algo tan sinxelo como poder facernos un vestido de noiva ou un traxe, non? A medida. Estes sistemas teñen unha precisión moi grande, estamos falando de precisións con marxen de error dun milímetro, ou nos permite, si con ese patronaxe que temos o levantamos digitalmente en 3D, non? Lle damos a textura que ten a roupa, lle damos o material, incluso podemos saber a caída que ten esa roupa, nos permitiría probarnos esa roupa encima do noso propio corpo. É dicir que, para que os que nos estades escoitando na casa non podedes ver o que aparece agora mesmo en YouTube, realmente a experiencia que eu me estaría mirando nunha especie de espello, que realmente non é un espello, e o que vexo é a Carlos, pero coa roupa que o mellor me quero comprar, posta? Efectivamente. O que podríamos facer ao cruzar esas nosas medidas ca roupa, non? Nos poden dar dous datos moi sinxelos. Un, que con esas medidas nos podamos comprar a través das redes sociais, nos ter o noso propio avatar, e con ese avatar entrar a través da aplicación móvil que poida ter esa cadena e comprar a roupa que nos vai a quedar ben. O sea, sabemos que se unha XL ten un determinado corte nos pode quedar ben, ou o mellor nos pode quedar ben unha L, non? Ou senón, na propia tenda, podríamos poñernos a roupa encima e ver como nos quedaría esa roupa virtual, non? Wow, sei que nos meus compañeiros hai moitísima inquietude por o tema dos avatares. Para min tamén particularmente, pareceme un avance superinteresante que de golpe eu, para unha firma, para unha asignatura, poida ter un avatar virtual no que con ese molde poida probar un montón de roupa. A pregunta é se nalgún momento imos ter todos unha especie de avatar virtual para probarnos roupa e que poida ser non só
na empresa na que temos nese momento un acordo, senón que vai igual que hai estándares de códex de vídeo, estándares de códex de audio, se vai haber un estándar de códex de avatar no que eu poida entrar en distintas empresas completamente distintas para poderme probar distinta roupa. Pois sería posible. Nosa tecnoloxía témola, está máis que testada, non? De feito, bueno, agora mesmo temos unha cabina na nosa sala de exposición, no noso showroom na Coruña, e o que nos permite eso é despois darlle a aplicación que necesitemos, non? A tecnoloxía está aí, nos podemos facer un escaneo, estamos falando de un escaneo dunha persoa normalmente nos leva 5 minutos, nada máis, non? Nos metemos nun probador, nos metemos cun mono, unha especie de mono de licra, para que non desvirtuar o noso tamaño, non? Se fóramos agora con roupa floxa ou con calquer complemento que cambiase a nosa volume, non? Cambiaría o noso tamaño. Entón, o que facemos é, en roupa interior, cunha especie de mono de licra, nos metemos dentro dese probador especial, nos escanea e ese avatar despois podemos lle dar a aplicación que nos queigamos. E quen sería o dono desa información? A empresa que te escanea? Ti poderías borrala cando quixeras? Terías que pasar periódicamente para actualizar esa información? Poderías variala ti o teu xeito? Vamos a ver, toda a información que se tome dunha persoa e neste caso os datos de medida, non? A nosa aplicación primeiramente toma os datos de medida do que é o torso, o sea, desde o cuello hacia baixo, o sea, nunca identificaría esos datos ca persona, do cal esos datos son, vamos a chamar, transparentes, non? Nos todo o que facemos sempre o facemos cumprindo a Lei de Protección de Datos, non? Eso é algo moi importante. Pero, de todos modos, cada vez que a persoa quixese facer ese avatar, tamén teria que dar o seu consentimento, non? E aí, pois, dependería un pouco da solución ou de cada firma. Pero, en principio, sempre vai a ser o dono dese avatar, vai a ser a persoa, non? Ainda que xa te digo, volvo a repetir que quede claro que sempre vai a ser dunha forma transparente. Nós vamos a ter un avatar que de por sí solo non sería de nadie, non? Eso vamos a ter nós na nosa propiedade e o noso que facemos é cruzalo cas bases de datos ou ben da tenda ou ben na página de compra online para poder comprar roupa. Eu quería facer unha pequena... Non sei se está contemplado, O avatar, como tal, podería servir para asistir a eventos virtuais e despois desta pandemia é evidente que vai haber máis de un, non? Poderíamos comprar roupa para o noso avatar? Poderíamos customizar o noso avatar? Pois eu creo que hoxe en día que a tecnoloxía que hai sería cuestión de desenrolar non esa aplicación, pero sería posible. Ao final porque eu se cadra son moi soso, non compro moita roupa, pero para o meu avatar se cadra é unha forma de monetizar, non? Pois claro, realmente queremos un avatar con noso corpo real? O mellor, bueno, precisamente, a gracia que ten un avatar, claro, é que a gracia que ten un avatar é que pode non ser exactamente como a ti, que é como pasa nos videoxogos, ninguén ten o corpo dun moneco dun videoxogo. Dani, o que pasa é que eu teño un corpo perfecto, entón tamén sería unha pena, entendes, tragalo. Sí. Vale. De que queda xeito no que falábamos agora na experiencia de compra real, é dicir, para a solución que ofrece neste caso Trison con estes probadores virtuais é que dunha maneira segura, sin ter que probar un montón de roupas, saibas de maneira bastante fidedigna como che vai quedar esa roupa xa compras. Cando vexamos eses probadores, ademais, entendo que nos vai facilitar ou nos vai condenar, depende a compra compulsiva que teñas na túa cabeza, a ter un montón de ofertas e venta cruzada de cousas que che poden quedar ben con eso que queres comprar, non, Fran? Pois sería posible. Desde logo, a primeira idea, e sobre todo na situación que estamos agora mismo, non? Pois vamos a imaginarnos todos eso, unha tenda de sastrería pura, non? Donde vayamos a facernos un traxe a medida, probablemente agora pois, nos dé un pouco de reparo que veña o persoal de tenda e que nos mida cunha cinta métrica, que se acerca a nós, porque ao final ten que estar moi perto de nós e tocarnos, non? Entonces, eso sería a primeira idea deste sistema. Pero sí é verdade que despois lle podríamos dar a aplicación que quixésemos. Unha vez que temos o noso avatar, pois sí que poderíamos cruzar información
e ver que prendas nos poden quedar ben, ver si incluso facer como un rastreo de diferentes, dentro dunha firma ou dentro de varias, o rastreo de diferentes prendas que nos poidan sentar ben, non? Por nosa fisionomía, va? É tremendo que se poida facer iso. Outra das medidas que, polo menos a min, me chamou bastante a atención é o mesmo pero con maquillaxe, a maquillaxe virtual. É dicir, se antes falábamos do probador virtual mirándote nunha especie de espello que non é realmente un espello en sí, que podes verte probando roupa que non te exposta físicamente, hai outra das solucións que Trison plantexa que é poder probar maquillaxe sen poñilo directamente na cara, con algo parecido. Como funciona exactamente esta medida? Ben, estas solucións de maquillaxe virtual ou como no noso argot chamamos, non? Porque casi sempre lle poñemos nombre a todo, o make-up virtual, non? Que isto xa estamos utilizando incluso en algunhas firmas, é un produto que xa estaba instaurado antes desta situación. Isto o que nos permite poder facernos unha idea pois dos tonos. Vamos a poñer un exemplo claro que pois as barras de labios, non? Pois nós podemos ter un expositor infinito nunha pantalla de barras de labios e isto a través de realidade aumentada o que fai é poñer na nosa cara poñer ese maquillaxe exactamente onde o utilizamos. Se é unha sombra de ollos, se é un rímel, se é un colorete e vamos mirando pois que tonos nos quedan ben pois co noso tipo de pel que temos, co color de pel ou incluso ca roupa que temos posta, non? Isto nos permite pois non ter que estar tamén toqueteando físicamente esos produtos e incluso en algúns casos onde non hai mostras ou onde non queremos ter mostras desos produtos para utilizar, é unha ferramenta tanto na tenda como de forma online sempre, porque todas estas ferramentas se poden enlazar, non? Simplemente para que quede claro, para os que nos estades vendo, isto sería máis ou menos o que podemos facer prácticamente en Instagram, que nos podemos poñer filtros, nos saben orellas e nariz e todo isto, pero super ben feito, non? Exacto. Xogamos sempre con realidade aumentada. Nos aquí o que utilizamos son dispositivos non como un móvil, non? Isto utilizamos cámaras 3D, non? Utilizamos pantallas táctiles ou agora co tema post-Covid o que estamos utilizando son dispositivos gestuales, non? Tipo Leap Motion, tipo cámaras como as antiguas Kinect ou todo eso, non? Que nos permitan cunha gran calidade o dispositivo leva iluminación, non? Leva un espello diante, o sea que a sensación ou a experiencia do usuario o que buscamos é que sexa o máis real posible. E se nos apartamos un pouquiño de todos estes elementos interactivos, supoño que o feito de implantar a vosa tecnoloxía nun establecemento comercial, unha das cousas que permitirá moito é registrar pois certo tipo de comportamentos de toda a xente que se está movendo polo local para, en certa medida, coñecer mellor o cliente. Sí, efectivamente. Eso é algo que xa moitas firmas xa están traballando desde fai anos, non? E non é unha tecnoloxía que implantamos e aquí o que podemos facer mediante a biométrica, non? É estar analizando un pouco o comportamento da xente nas tendas, non? Isto que nos vai a dar, ou que lle vai a dar, que valor engadido lle vai a dar aos nosos clientes, pois é saber, pois, por poñer un exemplo claro, se temos un moble donde a xente non vai habitualmente porque hai algún problema, non? Nese fluxo comercial dentro da tenda. Isto nos permite detectar ese tipo de cousas e poder sustituílas para que a xente teña unha mellor experiencia de compra. E comentabas que a vosa tecnoloxía está toda pois, conforme ao Regulamento Xeral de Protección de Datos que temos a nivel europeo. Toda esta información non é todo un reto poder xestionala dunha maneira que se poida cumprir coa legislación vixente? Non, é moi sinxelo porque, como dixen antes, toda esta información é anónima. O sea, nunca con este tipo de... Aínda que vemos cámaras, que son os elementos que se utilizan para facer estos mapas de fluxo ou estos mapas de calor, non? As cámaras o que están é detectando simplemente bultos, non? Por decirlo de alguna forma. Non detectan que é unha persona en concreto. E nunca, e isto digo tamén, nunca gravaría nada. O sea, nunca estaría grabando nin a miña cara, nin sabría que son eu, non? O que sabe é que hai unha persoa dentro da tenda que se move por un determinado espacio. Entón, no caso da maquillaxe, non habería un avatar? Non. No caso da maquillaxe, o que te estás vendo é a ti como se foran nun espello. É un tema de realidade aumentada.
Vale, exclusivamente. Non poderíamos ter o avatar da nosa cara para probar na casa, por exemplo, o maquillaxe ou que sei, como nos quedaría un chapeu ou algo así, non? Tecnolóxicamente... Son cousas distintas. Exactamente. Tecnolóxicamente sería posible, pero neste caso non tería moito sentido. Nos o maquillaxe sí que queremos ver como nos queda realmente na nosa cara. As prendas de roupa co avatar, o que vemos é a nosa fisionomía para saber que esa prenda nos encaixa en medida, non? Nesta nova era, digamos, post-Covid, na que queda clarísimo que non vamos a ser os mesmos tampouco como consumidores que antes, en as que, por exemplo, neste caso Trison ofrece unha serie de medidas para adaptarse a novas formas de conducta, de comportamento, ademais dos escaparates nos que podes pasar directamente as opcións sen tocar, etc., etc., hai algunha que chama a atención por curiosa. A mí sí que me gustaría, desde a miña ignorancia, que me digas cal é o motivo ou a esencia, nunca mellor dito diso, pero é que é a aromatización das tendas. Que achega a aromatización das tendas? Porque non é exactamente desinfección, non? É a aromatización dos espazos de consumo. Efectivamente. Hai que pensar e hai que saber diferenciar, non, entre o que é o marketing olfativo, non? E o que é un... vamos a decirlo claramente, non un ambientador, non? O marketing olfativo, nos con unha empresa do grupo Trison, que se chama Que Huele, traballamos con un equipo de químicos, non? Que son os que desenrolan todos esos perfumes, e o que facemos é un desenrolo de un odotipo a medida para cada cliente. Ese odotipo é para que nos identifiquemos esa marca con un cheiro, non? Por poñervos un exemplo claro, bueno, o noso sentido do olfato é un sentido primario, non? Vai directamente ao noso cerebro. E normalmente cando facemos unha viaxe, eu poño sempre o exemplo, porque é algo que teño así pois moi recente, non? Cando viaxamos a Marrocos e vamos por un foco e temos ese olor a mezcla de especies e todo eso, non? Cando chegamos de volta e estamos nunha zona de restaurantes e nos ven ese olor, automáticamente o noso cerebro nos leva a ese sitio, non? Entonces, que facemos ao crear un odotipo? Facemos dúas cousas. Facemos que a xente pode identificar unha marca polo seu cheiro e, ao mesmo tempo, cando está facendo ese proceso de compra, non, mellorar a experiencia dentro tamén da propia tenda. Isto, pois, hai cadenas de comida rápida que o levan facendo moito tempo, non? E o olor a comida non é unha comida, sino que é ese olor característico desa cadena, non? Polo que vin, tamén tedes unha tecnoloxía que vai ubicando os grupos de xente dentro da tenda. É dicir, detecta se hai xente moi aglomerada en pouco espazo, claro, se tomarían medidas, eu que sei, alguén responsable da tenda que diría, por favor, non vos apelotonedes aquí, non? Entón, esta clase de sensores presenciais, claro, non entran un pouco en confrontación coa liberdade das persoas de, bueno, eu estou aquí, as reglas do local entran en conflito coas reglas da... Bueno, somos familia. El non pode detectar que somos familia, non? A min sorprendeume moito que detectara un grupo e que, claro, eso pode levar a certa confusión se entramos en un grupo, pero convivimos non o mesmo que nos xuntamos así aleatoriamente. Está claro. Neste momento, non, eu creo que todos temos que abogar pola responsabilidade individual de cada persona, non, porque é algo lóxico. E estos sistemas o que fan é axudar simplemente, non? Entonces, estas mismas cámaras son as que nos contan, as que fan ese mapa de calor dentro da tenda, ese mapa de fluxo, non? Entonces son capaces de detectar se hai unha aglomeración de xente, non? Nese momento, que fan? Eles simplemente funcionan como un trigger, non? Como un disparo, non? Que o que fai é lanzar unha mensaxe a través das pantallas que temos na tenda ou do fío musical, non? Advertindo dese distanciamento social que nos recomenda. Pero en ningún momento son sistemas que sean intrusivos na nosa intimidade, ni moito menos, non? Entendo que se é unha familia, a familia pois seguirá xunta, e se é xente que non é da familia, pois darase conta e diga, ui, espera que non estamos respetando estas normas, non? Esta serie de medidas que propoñedes e que, como dicides, están xa desenvolvidas e prácticamente poderían ser utilizadas en poucas semanas,
Eu vexo moi claro, sobre todo se logo despois asocias o tipo de empresas que poñedes coas que colaborades, ou nas que estades, con o Louis Vuitton ou Porsche ou algunhas de Inditex, pero o que nos están escoitando na casa ten un pequeno comercio, estas medidas van ser posibles para xente que non ten esa estrutura tan grande como estas grandes cadeas? Sí, e é un claro sí, porque hoxe a tecnoloxía afortunadamente está ao alcance de calquera, non? Falamos que nestos últimos 10 anos a tecnoloxía avanzou a pasos axigantados e nestos últimos 5 máis aínda, non? Entón, hai solucións desde moi complexas, non? A solucións moito máis sinxelas e con tecnoloxías moito máis económicas. O sea que nos podemos ir desde a tenda da esquina ou a panadería da esquina, non? Donde ao mellor non teñen que facer un despliegue tan grande como unha cadena que ten 100 ou 200 tendas, e se pode utilizar a mesma tecnoloxía tan económica na tenda pequena como na grande, ou despois complicarnos todo o que queiramos. Wow, super interesante. Bueno, pois Fran Domínguez, responsable de I+D de Trisón, o primeiro día que Marcus, Dani, Javi e eu vayamos a un probador destes virtuais e nos poñamos ese monetal, imos sacalo, pero en nativo, sen a roupa, para mandarcho e para que vexas o guapos que estamos. Foi super interesante a charla, que teñades moitísima sorte, parabéns por estar representando neste caso a unha marca galega, estando á vanguarda de algo tan importante como vai ser a experiencia do usuario nas tendas. Moitísimas gracias, Fran. Moitísimas gracias a vos. Unha aperta. Seguimos coa tecnoloxía. Lambóns dixitais. A tecnoloxía con sabor galego. Os xoves ás 12 da noite na Radio Galega. E sempre que queiras en radiogalega.gal.